Ben, bo día. Gracias, señor presidente. Hai 4 elementos fundamentais que marcan o rumbo desastroso do sector naval en Galicia, fundamentalmente do sector público e concretamente de Navantia. O primeiro deles é o desastre organizativo e da dirección establecida en Navantia. Con 2 eixos fundamentales: unha presidencia inexperta, un presidente que provén do grupo Prisa e que, polo tanto, non ten experiencia nin coñecementos en todo eso que se dá en chamar hoxendía o know-how, evidentemente está a ter unhas consecuencias lamentables no funcionamento e na operatividade de Navantia. En segundo lugar, dentro deste mesmo eixo do desastre organizativo, un cambio na estructura organizativa e funcional imposto, improvisado e inaceitado, de xeito que resulta descontextualizado para a realidade e historia dos asteleiros. En segundo lugar, outro elemento importante, unha política comercial e de contratos nefasta a protagonizada polo goberno galego, ignorando a situación de socios comerciais naturais como foron Brasil, Venezuela, Argentina, que renovaron nos últimos anos as súas flotas e, en base a un fundamentalismo político irresponsable, se lles deu as costas priorizando outros socios comerciais, co cal se prescindiu de importantes contratos. A falta de pulso político, de peso político por parte dos gobernos do Partido Popular é evidente, e a actuación dos ministerios de Economía e, evidentemente, tamén do Ministerio de Asuntos Exteriores neste campo é evidente. O goberno galego, pola súa banda, simplemente luciu pola súa ausencia. Un terceiro aspecto fundamental é o abandono absoluto dos cadros de persoal. Temos un componente maioritario de traballadores que levan anos en traballar, prácticamente 7 anos en traballar, unha edade media nos asteleiros de Ferrolterra que alcanza case os 60 anos de idade media, case os 60 anos de idade media, e no aspecto da formación temos un abandono evidente por parte do goberno galego. Non existe, eu repasei as ofertas de formación profesional de FP, non existen módulos específicos para o naval en Ferrolterra. O sector naval non só precisa de enxeñeiros, necesita soldadores, remeiros. Temos o caso, como nos trasladan os traballadores do naval, que nos dicen que xa non quedan traballadores con experiencia en botaduras, non só, evidentemente, pola ausencia destas botaduras, senón tamén porque a maior parte deles xa se xubilaron. E esa é a realidade, unha realidade que só se pode xustificar desde o punto de vista de que o que se teña previsto é desmantelar, posto que non se está a apostar pola renovación dos cadros de persoal e das plantillas. En cuarto lugar, unha situación financiera desastrosa. A situación de Navantia é prácticamente de quebra financiera. Polo tanto, hai que abordar o financiamento, o financiamento público deste sector estratégico para o noso país. E todo eso, todos estes elementos, onde teñen que revertir? Temos drones, pero non temos luz. Bueno, pois decotío o pleno non ten moita luz, pero hoxe parece que menos, así que suspendo, presidente, según me comunica. Podemos estender os chisqueiros. Eu cantar non sei, pero... Podes Bueno, moi ben. Bueno, pois seguimos despois da publicidade.